Este vindeiro domingo disputarase na Pobra a 7ª edición da subida a Curota. A competición que mestura atletismo e ciclismo arrancará ás 5:30 da tarde, coa proba de BTT, para posteriormente desenvolver a carreira a pé. Unha proba que ademais mezcla non só actividade deportiva, sino tamén o que é un pouquiño actividade paisaxística e turística, no sentido de que empezamos vendo o que é o concello dende o centro, que é de onde salimos, e ata chegar á zona rural e incluso unha das paisaxes máis bonitas que temos, que é a propia Curota. Os participantes deberán completar unha distancia de 9 km nun circuito que ten a Praza Alcalde Segundo Durán como punto de partida e a Curota como a meta. Vanse entregar trofeos para as 3 primeiras persoas clasificadas e depois tamén se van a repartir premios económicos para, digamos, os mellores tempos que haya na carreira a pé, na bicicleta de estrada de BTT. As inscricións poden formalizarse a través da páxina web de M Sports, ata mañá xoves. Dende a organización agradeceron a colaboración de Sportbike e de Motoclub Sin Frenos, así como tamén da agrupación de voluntarios de protección civil, que velará pola seguridade dos participantes.